frío. Fai fresco pola mañán, Pois así. Mira, xa nos trouxeron unha formigoneira. Chegamos á obra, é unha formigoneira ali, posta. Son os ingredientes que vas ver hoxe. Auga, masa e hormigoneira. Hola, bos días. Hola, buenos días. Hoxe non vos queixaredes que vos trouxen a formigoneira. É menos malo, porque temos que facer un morteiro todo coa batidora esa dos ovos e temos para 15 días. Pois, falando de bater, e non me podías vir a axudar a facer o desayuno hoxe. Non, hoxe non te vai poder axudar. Non pode. Hoxe vai axudar a hormigoneira. Xa me quería liar hoxe alitos aí para facer unhas torrijas, pero dixen hoxe nin torrijas nin outra cousa. Que borde é? Pobre Maripá, que non vai dar feito. Pois hoxe que me chama a fixera a ti, agora teño que fastidiarme. Eles verán, se queren comer, a axudar. Buenos días, Javi. Xa salistes ca hormigonera para aquí? Bueno, pois daquela non a traes xa, que trouxo aquí un albañil, un veciño aquí da casa, unha hormigonera, e xa non fai falta. Conseguen unha formigoneira que tiñan a súa estropeada, entón, pois, mira, xa algo lles fixen. A verdade é que Maripaz foi quen de conseguir unha formigoneira ademais dunha boa man de obra. E aínda por riba dalles de comer. Eu, sinceramente, xa creo que lles fixo algo máis do que lles fai Rosa. Mati, quedaría dormindo! Coa formigoneira nova, o xefe de obra non quere que haxa máis paróns. Hoxe hai que rematar as paredes para comezar mañá coa soleira. Mati! Ei, Masa! non hace falta que berredes tanto que teño buen oído. A outra cousa non, pero o pinche a mandar aprende de contado. Masa! Dios! Deixarme en paz! Pois eu vou facer as torradas, pero pouco a pouco. Pero tamén é verdad que vos vou dicir que non o merecen, porque non me axudan. En Liñares, cada quen coas mans na súa masa. E veña masa! Mira, sólido. Podes, Mati. E veña masa! Esta me parece que me quedou blandanga. A ver, Está perfecto. vos que? Sí. Estuven facendo vos torrijas, tedelas ali en riba da mesa. Se queredes comelas, ahora están feitas. Bueno, pues habrá que ir comelas, logo. Claro, ao final puxo a sol e as torrijas fixoas. Para iso apuntades, vos non? Hombre, Para Home, traballar, carallo. para facelas non, pero para xa, comer xa, comen, claro, para comer cómenas. Estuvemos toda a mañá sen axudarlle. A pobre non dá feito, e tivo mosqueada. Como non vai estar? A ver, Litos, veña, aí as tes. Come así queres. Eso é, mira. E se Unha non, vez que fago quedaron así un pouco raras, xa chas daba solo para ti, porque os outros non axudan nada. Adrián sempre manda, sempre dice, non, agora non lle axudas. Pero cando trae comida, ven que sempre leva algo á boca, as torrijas están ricas, notas que nos fixeches ti. Eu estou comendo a miña empanada, que foi a que fixen antes. Non me quixeron axudar, pero as torradas paparon as toditas. Baixaron as torradas ao mesmo ritmo que o morteiro. Oxe, Adri, aí quedan 5 ou 6 sacos, nada máis. Cando veña Rosa pedimos. Moi ben. O de Montevideo aínda está a proba como pinche amasador. Mati, a ver como ven iso, Ben, benche de auga. Benche de auga. É igual como a facas, non lle vai valer, Matías, vai protestar sempre. Ti como unha pintura de mitad de cada, mitad hoja, mitad pintura, unha masa faz igual. A verdade é que este Adrián mira que é desagradable. Como ele non toca a formigoneira... Matías! Volve meter os barreños estes na formigonera, que están máis duros que a túa cabeza. Carallo, mira o lito sobre como o na facer el queixouse. Tanta prisa por traer masa, joder. Que pasa? Isto está máis seco, Mati. Claro, é que nos traz 400 capachos á vez. Que pensas, que somos máquinas ou qué? Hai que traer menos, senón sécase toda aquí. Parece que a masa que non lle botou agua. Tirou o cemento aí no capacho e trouxe. Aí boita, aí se quere. E agora é toda agua. Daí a volta, aí se queres. Pero ahora é todo paparreta, Mati. Pero que paparreta, que paparreta. Estou da paparreta farto. Non paparreta, No. Toma, se fai falta máis agua, Sí, máis aí. bótale. E ao Mati tamén non lle gustou moito, que trouxenos ali unha botella de auga para que ablandáramos. Dixo, se queredes líquida, facede a vos. Soportar a Litos e a Adrián en riba dun andamio é digno dun bo pinche. E se aguantas tamén a que entra por aí, xa podes asegurarte unha carreira como chambón profesional. Hola, Matías, boas. Hola, Rosa, boas. Que? Tocouche a masa. Pois sí, hai que traer morteiro. Non chega. Se non trae máis, non podemos acabar. Bueno, non hai problema, só xestiono agora para que esa formigoneira non pare. Non para, Fai falta, porque, mira, o chan está sen tocar,
hai que colocar a plaqueta, hai que desmontar a piscina, é certo. Non, Litos quere bañarse, dixo. Bueno, Litos quererá moitas cousas. Que fale con Litos. A mí que me pregunta. Por onde andan eles? Sí, atrás. Atrás. Veña. Veña, Ánimo, Matías. Rosa. Hasta logo. Hola. Hola, Rosa. Ei, que ben rascades os dous. Ibades ao ritmo, eh? O noso é rascala, Rosa. Bueno, a veces tamén, pero hoxe non, estades os tres traballando. A verdade é que está quedando moi bonita, pero tes razón que tendes que acabar. Que tamén falta colocar a plaqueta, o mobiliario da zona de lecer, son bastantes cousas. Que mobiliario? Eu quería facerlle era o recercado das ventanas de mobiliario. Que queres facerlle de mobiliario? Home, se dera tempo a todo, claro que se lle facía, pero o máis importante eu penso que é os premarcos das ventás, que hai que facelos á medida e polo menos xa lle quedan feitos. Pois falarei co Maripaz, eu penso que os recercados vai nos querer. Agora ten que entender pois, que se queda ao mellor sin zona de lecer. Primeiro dice que a plaqueta sí que pon sin problema, que é o puto amo de poñer plaquetas. E agora dice que non lle dá tempo a fazer os móviles. Se tanto amo é, que faga todo. E, por certo, tamén lle vou dicir que a piscina mañán ten que estar fora. Así que se alguén, non miro pa ninguén en concreto, quere darse un baño despois deste apurón de calor, que o faga agora, vale? Porque mañán a piscina non vai Si, estar. además esta está ben limpiña, Sí. podémonos bañar. Ai, ao mellor ainda che ben papel. Bueno, vamos lle dar, se non acabamos. Eso. Sí, venga, non se enredes. Que o Eso, único que faz é enredarnos. Eu non vos enredo, pa unha vez que vos pillo traballando. Veña, Venga. chao, falamos. A min tanto me ten, eu xa me bañei en suficientes piscinas.